Riles. Perdoe, señor, decátase vostede de que me está pisando un pé. Que tolemia de circulación, querida. Por que a xente non quedará na casa vendo a televisión? Demasiada graxa, fíxate niso, vaste abandonando. Ai, pero que é iso? Pero que é isto? É unha punta de aminoácido, un anaco de proteína que xa non necesitamos máis. Pero como é posible que sempre haxa cousas, residuos, lixos no noso camiño? É sinxelo, amigos, o sangue onde estamos alimenta todo o corpo, transporta oxígeno, sales, graxas, proteínas, vitaminas, tamén hormonas. Ai, mirade, aí vai unha. E tamén serve para transportar os residuos que xa non precisamos cara ás fábricas de limpeza do fígado e aos centros de eliminación e de reciclaxe do ril. E como nós seguimos a mesma ruta, canto máis nos achegamos ao extremo, máis lixo hai. Ai, lo que quero dicir. Sen empuxar, que non por iso ides apurar máis. Hai que respectar as prioridades, que esta é unha vía de moita circulación. E non tiredes lixo ao chan contra. Atención, urxente, entrega de proteínas, urxente, deixen paso. Por aquí os azúcares, dirección ao fígado, sí, ao fígado. Os do colesterol apurando veña que está desobstruindo a circulación. Ei, alto, onde vai? O carné HLA, por favor. Pois eu son unha hormona adrenalina. Moi ben. Vou para o corazón, si para o corazón é por aí. Sí, está na ruta correcta, sí, é por aí, sí, pero eu creo que toda a circulación vai ao corazón. Siga todo dereito ata o primeiro cruzamento, despois vira á esquerda, despois colla a arteria... non, a vea, mellor volva a preguntar máis adiante que eu non coñezo ben esa zona. Mire, non me podía botar unha man, é que non dou arrincado, non debín parar. A ver... Ai! Un pouco forte, pero grazas. Vostede, o carné HLA. É que non sei o que fago. Deberonme esquecer os papéis todos na casa, pero non vou pra lonxe, vou preto, ali. Non me podería deixar pasar. Ah, sí que non ten documentos de identidade. Vaya, esqueceronlle, ese conto sei no ben. Pois non, amigo, non ten nada que facer aquí. É incrible, nunha vía de gran circulación un virus, e iso sen molestarse. Que lles parece? Nós imos polo carbono. Entregamos oxígeno e libramos o organismo do dióxido de carbono, como sempre. Ai. Coiro, que porco está todo aquí. Que son esas cousiñas noxentas? Non viu vostede que mala cara teñen? Sí, ben o pode dicir, son sustancias prexudiciais, mesmo velenosas, diría eu. Son amónicas. Failles falta unha pouca reeducación. A ver, ti, non sabes que non podes sair daqui, non saias ata chegar ao fígado, queda aí. Non as podo deixar soas, de seguida se volverían perigosas. Veña, seguimos cara ao fígado, en marcha. Xa estamos na entrada dun lóbulo do fígado. De seguida estaredes en reeducación, na escola. Ainda máis, pero se as aulas están a reventar, non podemos coller máis Eu xa alumnos. obedezo ordes. O amonio é perigoso e a consigna é transportar as sustancias amónicas ao fígado para a reeducación. E para min a consigna é a consigna. Pois nós non podemos máis, non damos controlado estas bruxiñas. Pois mirarei no outro lado. É unha boa idea.
Proba a ver na célula seguinte. Seguro que ali hai sitio. Ai, non dixo nada, estamos a tope, xa non sabemos que facer. Pois irei mirar no outro lado. Iso é, boa sorte, amigo. Hai alguén? Señor, teño aquí unhas amónicas que precisan reciclaxe. Sí, xa sei, como se non tivésemos problemas de abondo. En fin, quédanos algunhas prazas. Veña, que pasen. Ben, Sí, imos á escola. Aquí viviremos sen traballar. E romperemos as ventás. E rayaremos as mesas. E aliraremos os tinteiros. Non, tiraremos os cabezos Parade ou terei que castigarvos. E se vos negades a reciclarvos, seredes expulsadas do organismo. Eliminadas. Oh, é certo iso que está dicindo? Imposible, somos demasiado tóxicas para que nos deixen ir. Só é para meternos medos. Pois Sí. non paga a pena molestarse, de veras. Toma, Oh. O amonio é tóxico para o corpo. Ten que transformarse en urea para poder ser eliminado. Pois eu non quero, non quero. Non, déixeme, A ver, un non quero. pouco de silencio. Repetide despois de min. Ímonos transformar en urea. Seremos máis boiñas e menos tóxicas. Ímonos transformar en puré, seremos menos boas e máis tóxicas. Último aviso, repetimos todos xuntos. Seremos... Seremos máis boinas e menos tóxicas. Oh, señor director, qué honor. Adiante, señor, adiante. Pero qué sorpresa tan agradable. De veras, unha sorpresa moi agradable. Veo, director. A ver, o vosso destino está en xogo. Douvos 3 segundos. Ai, pero se está todo perfecto, perfecto. Vexo que traballaron moito. Sí, señor director. Moi ben, alumnas, moi ben. Cando chegastes á escola do fígado erades amonio, unha sustancia, digamos, bastante indisciplinada. Si, de veras, diría que mesmo tóxica. Pero xa vexo que vos educaron e por iso vos podemos liberar no organismo. Vide unha por unha recoller os vosos diplomas. Ai. A ver ti, a primeira, adiante. Toma o teu diploma de urea. Con el poderás circular polo organismo. Pórtate ben. Seguinte. oh, mira, alí. Ai, non, non. Ai, pero canta suciedade. Ai, cuidado, contra vai fiscando os aminoácidos. Oh, Ai, que é todo isto? oh, é imposible andar con todo este Paciencia, lixo. amiguiña. Sí, os riles aínda están lonxe, pero estamos chegando onde o fígado. Corremos o risco de que un bo número de residuos desta gran fábrica nos obstrúa aínda máis. Mirade, fixadevos niso. Pero parade, contra.
Que mal cheira! Fora ou acabaría no xan! Pois sí que cheira mal. Que era iso, mestre? É urea, un dos residuos principais do organismo. Haberá que tolerala ata chegar á gran limpeza. A gran limpeza. Sí, os riles. Mentres non hai moito que poidamos facer, colle. Oi! Ai, estas van nos envelenar! É certo, pero xa non falta moito máis. Xa logo imos chegar aos riles, amigos. A gran limpeza. Xa veredes, os riles son órganos fascinantes. Son filtros. Toma. Son filtros depurativos cunha eficacia extraordinaria, asegúrovolo. Pero hai un problemiña. Un problemiña? Que problema? Se hai un problema, terá que haber unha solución. O problema é que cada minuto o ril filtra algo máis dun litro de sangue. Só iso, máis nada. E logo? Pois non entendo ben por que é un problema. Porque o corazón bombea 5 litros de sangue por minuto. Ides entendendo o problema. Iso quere dicir que case 4 de cada 5 litros non se limpan. Pero entón que vai ser de... Calma, límpase todo o sangue, pero non todo de vez. Con cada limpeza vai 1 litro de cada 4. Por aí á dereita, pola arteria renal, que vai ao ril dereito. Que non nos toque unha pasada das de sen limpeza. Xa entendo, todo á dereita. Entendido. Iso é. Pero onde van por aí? A ver, hai que sinalar. A ver, non serán vostedes da circulación xeral por casualidade. Non, nós imos para ali. Pro ril, queren dicir? Pois sí. Iso para ali. Non se quererán burlar de min. Veña, amigo, non se hai que anoxar. Imos cara ao ril, para un baño de ril, que nos faga rir. Vayan para onde queiran, non quero saber nada. Vai todo ben. Ese é o percorrido do sangue cara aos riles. Ai, os riles, que fábrica maravillosa. Purificación do sangue, filtración de residuos, eliminación de toxinas, fabricación da orina. Que fábrica, amigos, que fábrica. E fábricas como esa hai 1 millón funcionando en cada ril. 1 millón! Decatádesvos! Atención, xa chegamos ás montañas rusas. Mirade de agarrarvos ben. As montañas rusas non estamos no parque de atraccións. Non, pero viviremos sensacións fortes cando atravesemos o glomérulo. O glomérulo? Sí. Este vai nos dar unha volta completa, non máis. Coidado, mirade de agarrarvos moi ben. É que eu aínda non subín nunca aí. Teño medo a que me dea a vertixe. Mellor espero vos á saída. Tranquila, eu estarei sempre ao teu carón para agarrarte. Aí é onde empeza a gran limpeza. Xa veredes que agradable a sensación ao sair. Sí, pero quizáis non sexa tan agradable cando un entra. Sí, a bofé, é genial. Nós, os glóbulos vellos, xa fixemos este percorrido moitas veces. Xa veredes, vamos. A ver, decídense, que hai máis xente esperando. Pois aló vou.
divertido, non? Non, vai demasiado rápido para o meu gusto. Pero fai nos falta para estar limpiños. Cuidado, agárrate ben. Sí, bravo, bravo, grandón. Volve outra vez. Bravo! Isto sí que foi divertido. Imos outra vez. Ai, é que non teño E máis se nos fichas. coamos para repetir? Aquí é imposible coarse, xa estades na saída. Para volver pasar hai que facer a volta completa da circulación ata volver chegar ao ril. Veña, seguide. Pois foi un baño chulo. Moi ben, primeira etapa da filtración rematada. Comentamos xo, xefe. Non paga a pena, non ves que está moi ocupado. Está reflexionando. De calquera xeito, o ril é automático. É maravilloso. Fixadevos no limpos que estamos. O ril é sublime, non? Ai, sí, limpao todo. E purifica o todo, é certo, para nós xa rematou, pero todo iso hai que seleccionalo, depuralo, porque aínda hai moitas cousas que necesita o organismo. O 99% destas materias será restituído ao corpo humano despois da selección e a purificación. Iso é, e 1% que queda marchará co pipi. Todo iso dame unha pouca vertixe. E para onde imos nós agora? Imos por ali cara ao corazón, despois ata o pulmón coller oxíxeno. O oxíxeno dá gusto, non dá, Emo? Eu sempre o digo. Reduzan forza dos motores, velocidade de cruceiro. Paren os motores, boten a áncora. Ah, falta auga no sangue. Recuperar a auga que foi filtrada a executar. Falta sal. Recuperación do sal. Executar. Fai falta azucre. Recuperación inmediata. Solten as hormonas vasopresinas para a recuperación da auga. E as outras hormonas, como se chamaban? Ai, sí, as hormonas aldosteronas para a recuperación dos sales. As reservas de auga por aquí. Veña, movemento, veña. E as reservas de sal para este lado. Por aquí o sal. Por ali o sal, veña. Con xeito, con xeito. E logo, pican ou non pican? Paciencia, acabamos de empezar. Pois hai nada pillei eu un así. Sí, así era. Xa vexo que non me credes. Como mínimo era así de grande, de veras. Chegaba ás 200 kilocalorías como mínimo. Ai, Oh. Mario, sempre exagerando. O que pillaches non era máis grande que isto, pero o que pillei eu hai nada. Mi madriña, terías que velo. Ai, mirad isto. Picou, picou. E este é dos grandes. Xa veredes que cacho bicho, amigos. Este Mario, vergonza lle debía dar, aínda non deu pillado un. Eu quero me poñer aquí. Pois vai, a min xa foi coller. Non era tan grande o teu monstro. Quizáis non fose moi grande, pero tampouco era tan pequeno. Vaya, non estaba nada mal. Tería ben 50 kilocalorías. 60, diría eu. Oi, oi, oi. Home a auga, a vapor! Ali, home a auga! Ali, ali! Home a auga! Socorro! Capitán, capitán, hai un home na auga. Como? O que?
Hai un home na auga. Un qué? Un home. A ver, un personaxe que non temos costume de ver por aquí, o qué? señor. Pero se é un glóbulo vermello. Que está facendo aquí? Isto non é normal. Mesmo pode ser perigoso ter glóbulos vermellos na urina. Veña, móvanse, hai que salvalo. Sí, capitán. Pero a que están esperando? Non se poden ter glóbulos vermellos na urina. Boten salvavidas, axiña. Sí, iso é. Ven, agárrate, aguanta, que xa está. Veña, traédeo. Xa pasou todo, xa estás salvado. Pero, que estabas facendo aí embaixo? Que tal, pequeno? Xa estás mellor? Como fixeches para estar aínda no ril? Deberías estar na circulación sanguínea. Eu estaba cos meus amigos, pero solteime e acabei aquí. Xa vexo, foi un accidente, pero tamén pode ser que algún microbio infecte o ril, entón a urina tínxese de sangue e iso sería un sinal de alarma. Entón non pasou nada, podo volver para o sangue cos meus amigos. Pois claro, pequeno, pois claro. Xa te mandamos nós coa próxima entrega. Sí, nós debemos recuperar todo aquilo que o corpo aínda poida necesitar. Augas, sales, azúcares, enzimas e despois reenvialo para que sexa útil no sangue. O que quede, o residuo será expulsado coa urina. Perfecto, entón vostedes aquí fan a recuperación. Exacto, facemos unha filtración moi forte porque se deixamos pasar moitas cousas podería ser perigoso para o fígado, mesmo bloquealo. Iso como pode ser, señor? Recordo unha das vías nas que traballaba antes. Alí pasaba de todo. Había un abuso de bebida e os riles estaban conxestionados. Non lograban eliminar todos os residuos coa urina. E despois? Despois... Despois os residuos acumuláronse e o rilo obstruíuse. Iso é doloroso, moi doloroso. E despois? Se non dá pasado, é moi perigoso. E cando pasa, doe moito. E despois? Despois vai todo ben. A función do ril é moi importante. Hai que eliminar os residuos, pero tamén darlle ao corpo o que precisa. Vai mirar enriba. Reservas de auga recuperadas que descargamos no sangue. Sales que descargamos no sangue. As súas ordes, capitán, e azúcares quere tamén? Mira iso. Como xa vos dixen antes, recupérase todo o que é necesario. Esa é a proba de que o ril funciona ben. Mira, todos os residuos que xa non necesitamos vértense na uretra. E todos os residuos, todo o que é inútil ou prexudicial, vai pola uretra e chega á vexiga. E despois? Despois, pois é moi sinxelo, cando a vexiga está chea, encárgase de avisar, ás veces con urxencia. E despois? Despois descargamos a urina que hai na vexiga. Mirade, é moi sinxelo. La vie